creo que o que estamos defendendo no Pacto pola Lingua ven a cumplir escrupulosamente o que din os estatutos do Partido Popular de Galicia. Somos un partido galeguista, un partido centrista, un partido moderado no uso a lingua, un partido que quere usar o galego dunha maneira cordial, dunha maneira armónica, sin imposicións lingüísticas. Sigue sendo o mismo discurso e o mismo modelo que tiñamos fai 2 anos e medio cando o señor Dani Chapela se afiliou ao Partido Popular. Non cambiou absolutamente nada, non? Da posición do partido e o que estamos defendendo hoxe é o mesmo que defendíamos fai 6 meses, é o mesmo que defendimos fai 8 meses nunha campaña electoral das eleccións autonómicas. Exactamente o mesmo, cando ele era coordinador. Eu creo que todos temos unha bagaxe personal, non? Eu creo que levo 20 anos en política, tuve a gran sorte de poder pasar por moitas etapas da vida, non? Fun un deputado autonómico, fun deputado provincial, fun conselleiro, fun alcalde, elexido polos meus veciños durante 13 anos e nunca, en 13 anos como alcalde con maiorías absolutas, ninguén utilizou hacia min ese apelativo de incompetente, nunca, non? Bueno, non sei se é unha causalidade ou non, pero está claro que despois de 20 anos, pois creo que un ten unha certa experiencia, unha certa traxectoria profesional, non sei se outros poderán decir o mesmo en relación a ese tema.